Ola, bo día a todos. Hoxe é o Día do Pai. Un dos días do Pai que non esqueceremos nunca e que o gallá non se poda repetir nunca deste xeito. Así que felicidades a todos os pais. E vamos alá. O segundo instrumento que hoxe toca, pois é un instrumento que o mellor tedes moitos na casa tamén. É un instrumento que ven directamente da terra. E por que ven directamente da terra? Porque aquí o teño, está feito de barro. Este instrumento chamase, xa o sabedes, seguro, ocarina. Ben, hai de moitos tamaños, tamén sabedes eso, están a venda en moitos sitios de artesanía, en todos os lados. Ten moitas orixes posibles, de Asia, de Latinoamérica, parece ser que se popularizou despois da conquista de América, pois os conquistadores viñeron con elas, pero ten múltiples orixes. Esta que teño na man, pois é unha ocarina heredada do bisavó dos meus fillos, José Moreira, o fotógrafo do Porriño, e probablemente teña preto de 100 anos. E, bueno, queredes ver como soa, porque o son da ocarina é absolutamente máxico. Pois vamos a tocar un pouco e a ver que pensades. Ben, pois gustou este Alá das Mariñas versión ocarina? Pois é un instrumento moi bonito, moi interesante, con un timbre, pois sabedes, distinto e que empasta moi ben con moitos momentos. Pois nada máis, tamén os pepes, pepas e demais felicidades e nada, segundo instrumento, a polo terceiro. Bo día, e xa sabedes, na casa a todos.